O director xeral de Comercio e Consumo, Manuel Heredia, visitou esta mañá a Praza de Abastos de Noia, acompañado do alcalde Santiago Freire e outros membros do equipo de goberno. Durante a visita informou das previsións para o inicio das obras de reforma do inmoble, unha actuación pola que se levaba xa tempo agardando e que en principio verá xa a luz a partir de setembro, unha vez pasada a época estival. Segundo el, a mellora contribuirá a consolidar o mercado noiés como motor do comercio local da vila e como parte do seu atractivo turístico. Como ben sabedes, dentro da estrategia da Xunta de Galicia temos o sello dos mercados excelentes e a nosa aposta por fomentar e por fortalecer os nosos mercados e prazas de abastos, que como ben sabedes son un centro neurálxico da actividade económica dos concellos, e a nosa intención é seguir apoiando este tipo de iniciativas por parte dos concellos para poner en valor toda esta actividade económica e ser centros de referencia nos concellos. O alcalde destacou a importancia desta actuación, cun orzamento total que ascende a máis d'1 millón de euros. A Xunta asumirá o 50% do custe das obras e a parte restante será asumida polo propio concello. A actuación permitirá darlle ao inmoble unha imaxe máis moderna, reordenando o espazo comercial e mellorando tamén a súa accesibilidade. De un investimento de máis de 1.100.000 euros que vai a supoñer que por unha banda se mellore a accesibilidade do edificio, por outra banda se faga unha reestruturación tanto interior como exterior da propia edificación, vai a habilitarse e gañarse moito espacio para o que é determinadas actividades ou cooking, demostracións, charlas incluso e exposicións que poidan organizarse dentro do propio edificio, unha redistribución dos puestos na planta alta, cando na planta baixa se vai a facer unha mellora estética significativa, pero mantendo a configuración actual. A intención do Concello é que a reforma se execute por fases para interferir o menos posible na propia actividade do mercado. Iniciarase polas fachadas exteriores e pola instalación do ascensor.